Xunta de Galicia destina 1 millón de euros á construción dun espazo para a acollida de peregrinos e tamén dun novo albergue de 40 prazas no Mosteiro de Oseira. O vicepresidente primeiro da Xunta, Alfonso Rueda, visitou hoxe as actuacións que se están a levar a cabo no Mosteiro de Oseira para rehabilitar o antigo albergue, garantir a accesibilidade e construir novas dependencias para os peregrinos que percorren a ruta da Vía da Prata. Galicia ten moitísimos mosteiros, son todos ollas arquitectónicas. Esta, sin dúbida, é probablemente a mellor de todas, e é moi importante que siga cumprindo a súa función originaria. Temos moitos mosteiros, xa digo, que teñen un gran valor, pero que agora mesmo están vacíos, e, polo tanto, que aquí se siga facendo vida monacal, e que, polo tanto, que isto teña a vida principal que teña que ter, e que probablemente explique que teña vida tamén en outros aspectos, pois creo que é moi importante. Cando todo volva á normalidade, que ten que volver, seguro, e cando toda esa xente que pensaba facer o camiño, que iba a ser, sen ninguna dúbida, sendo ano santo, un ano outra vez de récord, e cando tanta xente que ao final non estaba pensando en facer o camiño antes de todo isto, pero ahora sí que o vai facer, porque se vai buscar un tipo de viaxes máis en contacto coa natureza, sin tanta masificación, con garantías de seguridade, e pretendemos, e estamos traballando tamén para que o camiño sexa, para que toda esa xente que vai facer o camiño non iba a facelo, cando todos se xunten, pois esa xente teña onde dormir, faga percorridos seguros, teña onde comer, este todo preparado, en definitiva. Os traballos enmárcanse no Plan de Albergues 2019-2021 dotado con 7 millóns de euros, co que se busca reforzar de cara ao Xacobeo 2021 a rede pública de albergues que na actualidade conta con 70 establecementos. Os traballos inclúen a rehabilitación do antigo albergue con melloras na planta baixa e primeira planta nas zonas de vestíbulo ou aseos, xunto coa construción dun novo albergue de 40 prazas nun espazo do mosteiro en desuso que contará ademais con zona común, aseos, baño adaptado para persoas con discapacidade e cociña. As dúas dependencias destinadas a peregrinos estarán plenamente integradas e conectadas entre sí. O alcalde do Concello de Cea, José Luis Valladares, e o prior de Oseira amosaron a súa gratitude por esta colaboración e pola oportunidade que traerá consigo para o turismo de peregrinación. Que verdadeiramente merecen a pena para atraer os turistas, para atraer a xente que ven aquí a Oseira. Oseira veñen moitos visitantes durante o ano. Eu creo que a mellor alrededor de 25-30 mil visitantes en tempo normal, pois acércanse hasta Oseira para coñecer, como dixen antes, esta xolla arquitectónica que temos en Cea. Bueno, simplemente darlle as gracias, darlle a benvida, é para nós unha honra telo aquí. Bueno, tamén quería facer dúas reflexións, darlle as gracias ao prior do mosteiro, o superior do mosteiro de Oseira, o amigo Enrique Trigueros, e quero saludarlo, antes non o fixen, pero o fixen a propósito para fazer mención ese, porque este sempre, aquí a comunidade sempre está o que nos lle pidamos. Decirles que para nosotros es un momento importante el poder contar con unas nuevas instalaciones como para acogida de los peregrinos, ¿no? San Benito en su regla, en el capítulo 53, habla de la acogida de los peregrinos, que se les acoja como a Cristo. Entonces, los monasterios, tanto benedictinos como cistercienses, que en el fondo somos benedictinos también, la acogida de peregrinos, hospederías, hospitales, en fin, toda gente transeúnte que va caminando por los caminos, y para nosotros sabemos que esta ruta jacobea, el Camino de Santiago, es tan importante para Galicia y para España entera, ¿no?